Boa noite. Imos a comezar. Ben, boa noite. Primeiramente voulle dar a palabra, escoitase, a Cristina Franco. Despídese hoxe toma posesión, ou vai a tomar posesión da acta de concelleira Azucena, bueno, e como non tivo ocasión no último pleno de despedirse, deixolle este espacio e nada, adiante, Cristina. Vale. Boas noites a todos. No último pleno comunicouse o meu cese como Concelleira de Cultura e Servicios Sociais. Por motivos persoais non puiden asistir a ese pleno, por o que hoxe gustaríame dicir unhas palabras. Levo 5 anos neste cargo, intentando facer todo o mellor que puiden e souben, apoiando este proxecto de BNG en Muras. Este cargo implica responsabilidade, compromiso, traballo e con el o tempo para poder facer fronte aos proxectos cos que un se compromete cos veciños. Proxectos importantes para eles, como, por exemplo, a remunicipalización do Servicio de Axuda no Fogar e outros devenires cotiás do Concello. Actualmente, a miña situación laboral e persoal non me permiten contar con ese tempo nin forzas para seguir. Tomo moi en serio este cargo e por iso decidín dimitir. Eu só son unha peza deste proxecto de BNG de Muras, así que deixo paso á miña compañeira Azucena, que dispón de outras circunstancias para continuar con el. Moita sorte e forza, Azucena. Ti vales moito. Gostaríame dar as gracias primeiro aos meus compañeros do BNG de Muras por creer en min e darme a oportunidade de formar parte deste partido. Segundo, como non os veciños de Muras, por darnos a súa confianza e deste xeito facer posible que eu estivera estes anos neste equipo de goberno. Gracias, porque sen estas dúas premisas eu non podría facer realidade parte do meu soño, ou polo menos poder aportar o meu grau de area. Desde que comecei a ser consciente do que pasaba ao meu redor, tanto no meu pobo como na sociedade da que formaba parte, acollín unha postura crítica. Esta foi unha das formas na que eu puiden aportar para promover parte do cambio que eu sentía e sinto que é necesario para mellorar, para que sexa máis xusto. Sempre quixen e quererei o mellor para Muras e para o noso rural, que, por desgracia, cada vez conta con menos oportunidades de manterse, facéndose máis injusta para a xente que vivimos nel. Gracias tamén aos meus compañeros de goberno, Belén e Mario, que fixeron posible todo o cambio que se produceu ata agora e que Muras merece. Tamén aos concelleiros que en algún tempo fixeron este exercicio de goberno útil para o noso pobo. Dame moita pena ver a situación actual do noso Concello, na que os egos persoais se impoñen os intereses xerais dos nosos veciños. A responsabilidade é inherente a este cargo. Non facer uso dela é unha falta de respeto e humillación para os veciños que puxeron a confianza co seu voto na vosa persoa. Deberíamos ser persoas adultas e tomar as decisións pertinentes, ser valentes e afrontar as consecuencias. Oposición que destrue porque sí. Sede valentes e se queredes poñervos ao frente do goberno xa sabedes o que tedes que facer. Isto é injusto para a veciñanza. Polo contrario, se non tedes a valentía, polo menos non faigades cargar coas consecuencias da vosa mala política 3 anos máis aos veciños. Gracias de corazón. Seguirei dentro do que eu poida aportando para mellorar. E, bueno, para calquera cousa, eu son Cristina de Veledo, filla de Fidel, María Jesús, e nada, aquí estou, boas noites e felices festas a todos. Ben, moitas gracias, Cristina. Imos a pasar ao primeiro punto deste pleno, que é aprobación, parte resolutiva. Punto número 1, aprobación da acta da sesión anterior do 30 de 10 do 2024. Non sei se Eugenia tes algo que comentar a respecto da acta. Jennifer? Nada. Votos a favor de aprobar a acta? 2 votos, 6 votos a favor de aprobar a acta. O punto seguinte, nomeamento, o expediente 990/2024, nomeamento concelleira. Visto con data do 30/7/2024, a concelleira
ex-concelleira neste caso, nestes momentos, Cristina Franco Pardo, presentou a súa renuncia. Bueno, unha vez estudiado o escrito que acredita a renuncia, iniciou o seu expediente e, de conformidade co disposto no artigo 182 da Lei Orgánica 5/1985, 19 de xuño, do réxime electoral xeral, o Pleno toma coñecemento a través do seguinte acordo. Primeiro, examinada detidamente a credencial remitida pola Xunta Electoral Central a favor de María Azucena Camba Fernández e, por renuncia de Cristina Franco Pardo, tomar coñecemento por parte do Pleno desta corporación e previamente facer xuramento ou promesa por parte de dona María Azucena Camba Fernández. Entón, que veña hasta aquí. Veña hasta aquí, Azucena. Tras presentación da declaración sobre posibles causas de incompatibilidades e sobre calquera actividade que lle proporcione ou poida proporcionar ingresos económicos, así como a declaración dos seus bens patrimoniais, pasamos á toma de posesión como concelleira do Concello de Muras de dona María Azucena Camba Fernández, de conformidade co disposto no número 8 do artigo 108 da Lei Orgánica 5/1985 do réxime electoral xeral, modificado pola Lei Orgánica 8/1991, para a toma de posesión e adquisición da plena condición do cargo de concelleira, cumpridos os trámites previos, a candidata dona María Azucena Camba Fernández debe xurar ou prometer acatamento á Constitución. Xura ou promete o seu cargo? Prometo para a miña conciencia o honor cumprir firmemente as obrigadas do cargo de concelleira do Concello de Muras con lealdade ao rei e agradar e facer verdad a Constitución como norma fundamental do Estado. Podes ocupar o teu sitio. Ben, antes de pasar ao seguinte punto, Azucena é a nova concelleira do equipo de goberno, gustaríame dedicarlle unhas palabras e tamén en nome do equipo de goberno a Cristina. Cristina, dende o principio, sempre que che propuxemos, a primeira vez que fun a falar contigo para formar parte da nosa candidatura, fora de pequenas reticencias, análises, fora diso, bueno, sempre mostraches a túa disponibilidade a participar nun equipo que trouxese progreso, que trouxese cambio, que mellorase a vida das persoas aquí no Concello de Muras. E estouche agradecido eu, porque sei o sacrificio que implica, está agradecido o equipo de goberno. Creo que a aportación túa a este equipo de goberno dende o pasado mandato con Belén e con Mario ata a actualidade sempre foi aportando, sumando, nunca restando. Creo que o teu traballo aquí neste Concello queda reflectido e unha mostra delo é a romaxe artesá da Chaira, que ano tras ano, creo que con moito gusto, dende a humildade, con moito cariño, foi medrando hasta, un exemplo desto é o último evento que tivemos este ano e que xa estamos preto das 10 edicións e que sin ti non sería posible un evento de tal calibre aquí na Terra Cha, non? Entón, esperamos, como xa temos falado, que vas a continuar na medida das túas posibilidades colaborando co equipo de goberno, pero non quería pasar ao seguinte punto, sin darche as gracias e recoñecer aquí públicamente o teu traballo dunha maneira desinteresada. Cando estabas en Coruña, viñas aquí para manter xuntanzas, viñas aos plenos, te tiñas que volver para lá a horas fora dun horario que entendo eu que non é normal, e sempre, neste sentido, agradezcoche profundamente a túa aportación. Ben, logo... Sí, pero...
logo no turno de rogos e preguntas, Eugenia. Ben, o seguinte punto, punto número 3 da parte resolutiva, expediente 187/2024, aprobación da conta xeral. Ben, todos os anos temos que presentar a conta xeral. Este ano tamén a presentamos. E o acordo que se trae a pleno, que xa li ven a conta xeral, en cumprimento do disposto nos parágrafos anteriores, a intervención municipal procedeu á formación da conta xeral do exercicio 2023 e esta está integrada polos seguintes documentos: o balance, a conta do resultado económico patrimonial, o estado de cambios no patrimonio neto, o estado de fluxos de efectivo, o estado de liquidación do orzamento, a memoria, actas de arqueo das existencias en caixas referidas a fin de exercicio. E en cumprimento do expresado nos parágrafos anteriores, o pasado 25 de outubro do 24, a Comisión Especial de Contas deste Concello acordou informar favorablemente, sen reparos e sen observacións, a conta xeral correspondente ao exercicio económico do ano 23 e dispuxo que se realizase o trámite de exposición ao público da mesma xunto co informe de intervención. Foi publicado no Boletín Oficial da Provincia número 251 do 30 de outubro de 2024 e publicouse o anuncio de exposición ao público da conta xeral do exercicio 2023, habéndose fixado a si mesmo no portal de transparencia da sede electrónica do Concello. Punto cuarto e último, segundo se certifica por Secretaría, durante o prazo de 15 días hábiles contados dende o 30 de outubro do 21 de novembro de 2024, ambos inclusive, non se presentaron reclamacións nin alegacións á conta xeral do exercicio 23. Por todo exposto, propónse que o Pleno adopte o seguinte acordo: aprobar a conta xeral do exercicio 23 e remitila ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo ao respecto. Bueno, polo que puiden revisar na liquidación, móstrase que se gastou casi 700.000 euros de máis. O Concello está gastando moito máis por encima do que se ingresa. Empezamos, o ano 24 empezámoslo con 700.000 euros en negativo. Eso parece normal en este mandato para vostede? Eu creo que non. Está creando un déficit moi grande no Concello que pode levar a un estado de bancarrota. Isto que vai a peor, que vai facer vostede? Un plan de axuste, unha subida de impostos ou tasas aos nosos veciños ou reducir gastos? Tenlo que explicar. O Concello, como dixen, non pode estar en déficit moitos anos seguidos e creo que vamos a arrastrar isto uns cuantos anos. Despois, o período medio de pago tamén se pasa. Son de 30 días o pago de facturas e xa vamos en 70 e pico días. Antes eran 50 e algo nun pleno que falamos e agora vamos en 70 e algo. Despois, isto sale nun informe de intervención. Creo que non debería estar vostede orgulloso dos números que temos e, sobre todo, que está xerando un déficit nas contas deste Concello. Jennifer? Non teño nada que decir. Ben. Falou aí varias cousas que imagino llas comentarían. Ben, os orzamentos de Muras son públicos, os gastos que se executan no Concello de Muras son públicos e entón, si vostede revisou toda a documentación da que consta o expediente, bueno, podrá comprobar que o Concello de Muras paga todos os anos alrededor de entre 5.000 e 7.000 euros de canon da auga. O canon da auga é un imposto da Xunta de Galicia. O Concello de Muras non repercute, somos un concello rural e nós non repercutimos ese imposto nos veciños e nas veciñas. Se vostede quere que repercutamos ese imposto nos veciños e nas veciñas, bueno, tenos aquí adiante, ten aí unha cámara e dígallelo, que lles vamos a repercutir o canon da auga aos veciños e ás veciñas. A nós nos parece un imposto, un canon inxusto.
e máis aplicalo nun concello rural cando estamos mirando para que sobreviva e poñendo medidas en marcha para que sobreviva un concello como Muras. Hai un recibo do lixo. O Concello de Muras pasa anualmente un recibo de 49 euros. Este ano, a Xunta de Galicia, de todos é coñecido e creo que non necesito explicarlle que por 49 euros ao ano non podemos recoller o lixo 6 veces ao mes aquí no núcleo urbano e 4 ou 5 veces nos núcleos rurais. Entón, se ese recibo do lixo coa suba que nos acaba de impoñer a Xunta de Galicia a través do canon de Sogama, que pasamos de pagar 60 euros a pagar 150, non sei a cantidade exacta, ou a 168 creo que pasamos. Se vostede quere que iso yo repercutamos aos veciños, ten aquí unha cámara que os vídeos, os plenos se gravan todos e yo lo pode trasladar aos veciños, que para o ano vamos a facer unha modificación das ordenanzas fiscais e o canon da auga yo aplicamos aos veciños. O lixo yo vamos a aplicar aos veciños en función do coste de real dos servicios. Claro, se vostede quere cun servicio como o PAI, con 5 nenos, un servicio que ten un coste para o Concello de 40.000 euros ao ano, creo que é a licitación, 40 e pico mil euros. Se vostede quere, e é un servicio deficitario, se vostede quere que pechemos o PAI, ten aquí unha cámara, pode trasladalo e dicirlles, mire, non nos interesa porque con 5 nenos xa verá. Todos os servicios que temos aquí no Concello son deficitarios. E eses comentarios que vostede está facendo, todos somos coñecedores, polo menos os que estamos na administración, todos somos coñecedores deles. Pero se vostede quere outra cousa, trasládelle aos veciños e dígalles, vamos a cerrar o PAI porque van 5 nenos e non nos resulta rentable o Concello. Postos así, tamén podemos suprimir a axuda da luz. Está dicindo eso, que suprimamos a axuda da luz. Creo que o Concello de Muras non ten ningún pedido solicitado, ningún crédito, e haga esas facturas que vostedes se empeñan en non pagar, logo fálame do período medio de o período medio de pago das facturas. Home, que esperaba? Se nós puidéramos pagalas antes, pagábamolas antes. É dicir, eu creo que é importante falar con coñecemento de causa. E se non, pois dígallelo aos veciños. E nós faremos, é dicir, o que acorde o pleno, pois faremos o que acorde o pleno. Pero, bueno, eu entendo que non é de recibo facer estas reflexións aquí, cando o que lle estou trasladando eu, é dicir, entón as inversións que estamos facendo nas traídas de auga, o servicio de auga levamos, non sei, gastado en 2 mandatos, faga contas, os depósitos de augas que fixemos, as traídas que levamos, o precio que ten a factura que pagan os veciños de auga, evidentemente, os precios, somos conscientes de que precio temos, pero nós queremos que a xente se manteña aquí e viva aquí. Se vostede quere que subamos o precio, pois dígao e o teremos en conta. Claro, desde logo, con noso apoio non vai a contar para iso. Pero, bueno, Jennifer, non sei se queres comentar algo. Sí. Eu non che dixen ninguna proposta desas, fixenche preguntas. Tu das a volta á tortilla do que che pregunta a oposición ou do que che dice a oposición. Das a volta á tortilla e pos como culpable a oposición. Eu pregunteiche, que plan de axuste vas facer para reducir ese déficit, que si vas subir impostos, si vas subir os impostos ou as tasas. Iso falo tú como alcalde. Para iso o dices tantas veces, que eres o alcalde, non? Pois non, eu dirixo-me aos veciños, e o que quero é que teña as contas claras, que non tiñamos por que ter este déficit, que dice que fai moitas obras e moitas cousas, e as obras que fai últimamente é gastar os cartos sin sentido. Pero vaise vendo o vese. As traídas de auga igual. Cando chega o momento da sequía, as traídas de auga non chegan para todas as vivendas. Ou hai escasez en unhas zonas por problemas de subida de altitud ou o que sexa, pero non faz ben os teus traballos. Entón, encima de ter
uns gastos a maiores, ainda temos encima malos servicios. Eso é o que tú vendes. Pero o que digo, eu non propuxen nada deso que dices, porque polo que dices tú moitas veces, a oposición non propoñemos, eu non fixen proposta, fixen preguntas. Ben, eu creo que quedou contestado para quen queira entendelo na primeira resposta que lle din, e respecto ás obras que se fan, as obras se pagan con cargo ás subvencións. O Concello non está facendo, non ten orzamento para facer inversións. É máis, está asumindo gastos no seu propio orzamento como servicios sociais que a Xunta non financia correctamente nunha competencia que é a Xunta e nos traslada aos concellos. Ben, a respecto do pago medio, do período de pago medio das facturas, viñeron 4 veces aquí a pleno un recoñecemento extrajudicial de crédito e a situación cambiou. Cambiou basicamente por unha cuestión. Nas 4 ocasións, a oposición, coa que conta o equipo de goberno, votou en contra do pago desas facturas. O equipo de goberno sempre votou a favor porque na administración, traballo executado, factura presentada e hai que pagala. Hai unha obriga adquirida. Ben, agora cambiou a situación porque o 5 de decembro hai 2 empresas, Ondigo e Diseño e Técnicas Constructivas Martiño, SL, que presentaron contencioso administrativo, 2 reclamacións vía contencioso administrativa contra o Concello. Ben, entón, claro, aquí ábrese unha nova venta e é que, mentres non había reclamacións, non tiñamos a necesidade de pagar intereses e as costas dos distintos xuicios que vayamos a ter e en todo o que se derive. Pero, aquí ábrese, como decía, unha nova venta e, a información que a mí me trasladan, agora son unhas notas, pero isto acabarase convertindo nun informe respecto da competencia plenaria. Ben, hai xurisprudencia que reitera que son de obrigado cumprimento os compromisos adquiridos con infracción de preceptos. É dicir, todas as facturas que están presentadas, en principio é un compromiso adquirido e o Concello ten que facer fronte a iso. Entón, respecto á responsabilidade do Pleno, o que ven a dicir o informe que o Pleno ten unha responsabilidade de marcado carácter persoal e patrimonial e da que vai coñecer un específico orde xurisdiccional coas súas propias canles procesuais e o seu particular réxime xurídico. Entón, calquera menoscabo ou resultado danoso nos fondos públicos, o que leva, logo de leído estas notas deste informe, é que o Concello podrá reclamar aos distintos concelleiros, porque aquí trouxemos a pleno a recoñecemento de facturas o 24 do 4 do 2024, o 13 do 5 do 2024, o 26 do 6 do 2024 e o 30 do 10 do 2024, o recoñecemento extrajudicial de crédito para pagalo. Bien, entón, isto a onde nos leva? Que o Concello de Muras, iniciará os correspondentes procedementos de reintegro por alcance aos distintos concelleiros para asumir unha serie de gastos, xa que lle obrigan ao Concello a asumir unha serie de gastos como son xuros de demoras e os custes procesais por unha neglixencia a hora de aprobar ou non os expedientes que elevan a pleno. Traslado yo, porque neste pleno estamos a finais de ano, non se pode traer un suplemento de crédito para que se informen, o miren e actúen sendo coñecedores do asunto. As facturas, logo da liquidación do
2024 volverán a pleno, pois non sei se en marzo, abril, nese período. E, bueno, entón vayan tendo conciencia do que das decisións que toman. Ben, quería facer unha aclaración, porque nestos meses atrás, iniciouse un expediente de reintegro respecto da AMPA. O da conta xeral. Non votamos o da conta xeral. Ben, antes de continuar, temos pendiente a votación da conta xeral. Votos a favor de aprobar a conta xeral? 3 votos a favor, votos en contra, abstencións, 4 abstencións da conta xeral. Ben, como ia dicindo, hai un tema que para o equipo de goberno foi doloroso, violento, xa teño dito aos que me teñen preguntado. O equipo de goberno ten que respetar a legalidade e, no ano 2023, no expediente 1054-2023, iniciouse un expediente de control financiero de subvencións por parte de Intervención Secretaría do Concello de Muras. Nesta solicitude, que foi o 31/12/23, solicítase a AMPA de Muras xustificantes do ano 21, 22 e 23. A maiores desa solicitude, o 8/2/24, solicítase aclaración sobre a información presentada en expediente de control financiero de subvencións. E emítese un informe o 12/4/24 a respecto desa auditoría. Dende o equipo de goberno, sempre acorde coa nosa filosofía, coa nosa maneira de actuar, sempre buscamos unha solución o menos perniciosa, prejudicial, para a AMPA, sobre todo preocupados polos nenos e as nenas daqui do Concello de Muras. Parece ser que cando nos intentamos buscar esa solución, pois non se nos fixo caso ou, se nos deron excusas. En base a eso, con esta auditoría, o Concello de Muras se foi á prensa e se foi á Valedora do Pobo. Entón, por providencia de alcaldía do 16/9, en vista de que hai unhas responsabilidades administrativas e penais que ten que asumir o alcalde, iniciase unha providencia a respecto do reintegro desas cantidades que foron pagadas de maneira non correcta, vista as xustificacións posteriores. Entón, se abre un plazo de solicitude, un período de alegacións e iso conclúe con un informe de Secretaría de Intervención que esas alegacións non responden a este expediente e se conclúe con unha resolución. E a resolución conleva a devolución de 3 convenios, 8.500 euros do 21 máis 757 euros de intereses, no 22 8.500 euros e 476,5 euros de intereses e no 23 5.577,40 euros máis 130,75 de intereses. E quería traer esta cuestión a pleno para que aquela xente que nos vota a culpa, a xente do equipo de goberno
lle botan a culpa ao alcalde con datos obxectivos, con documentación, pois saiban cal é o proceder e como funciona a administración e cales son os pasos, e aquí, bueno, o que temos que cumplir son as normas e hai un ben común que está por encima dos nosos criterios persoais e dos nosos intereses persoais. Ben, a maiores diso, teño que trasladarvos que a Xunta de Galicia, o Partido Popular, presentou un recurso de casación contra a sentencia da mina de Silán. Entón, bueno, trasladar esta información, o Concello vai a personarse e veremos que resultado trae aparellado isto. Non sei se o Partido Popular, cando ven aquí, nos vende unha cousa, se preocupa polo rural, polos veciños, e logo pola porta de atrás intenta eso, unha sentencia donde unha concesión estaba caducada, donde se cometeron unha serie de ilegalidades que están recoñecidas na sentencia e, que recurran esta decisión, pois, dende logo é sonrojante. E, por último, temos en riba da mesa tamén dúas cuestións. Unha delas é a mellora de capacidade e seguridade da obra Lugo 540. A Xunta de Galicia ten en previsión realizar unha serie de melloras da capacidade de seguridade da Lugo 540. Isto foi un tema que xa trouxemos fai tempo aquí a pleno. Entón, o Concello de Muras, visto que ten unha serie de intereses, pois temos a cuestión do polígono industrial. Solicitamos que se deixaran os accesos, ese desvío que estuvera xa previsto, cara ao polígono industrial na altura da Cabana, que a saída de aquí, do Concello de Muras, dirección a Vilalba, se mellorase. Ao final, a vía o que leva é a convertir unha vía de alta capacidade o paso polo Concello de Muras, deixando o Concello dividido e dificultando pois que aqueles veciños que teñan parcelas dun lado e do outro da estrada podan facer vida normal. O Concello de Muras solicitou unha análise da redacción do proxecto e, en base a eso, elaboráronse unha serie de alegacións que foron enviadas á Xunta, foron contestadas con rasgos xerais, sin centrarse no que se estaba pedindo. E hai cousas, non vou a falar de todo, pero, por exemplo, a saída que hai aquí de Muras, a normativa, a propia normativa da Xunta establece que ten que ter un mínimo de distancia, o mínimo exixido, son 100 metros, e vai a quedar en 43,4 metros, por exemplo. Non cumple a orde de accesos, a propia normativa da Xunta, e iso vai a xerar un peligro xa ten agora, porque ten 37,5, e van a quedar en 43,4. Pois este tipo de cuestións foi o que se lle trasladou en termos de seguridade á Xunta de Galicia, que non nos contestaron. O mesmo que acontece na Cabana, van a ser 2 carriles cunha isleta no medio, donde hai un carril de adiantamento e tampouco se tivo en conta. Solicitábase un túnel á altura da Feira do Poltro, este túnel que decía a portavoz do Partido Popular que era para o alcalde, para darlle servicio, pois tampouco se tivo en conta. En Furco tamén se solicitou un paso en altura para que os veciños pudesen subir e baixar, tampouco se tivo en conta. Solicitouse unha reunión co delegado da Xunta, Javier Arias, en Lugo, para, entendemos que é unha cuestión de seguridade. Podrán
facer outro tipo de valoracións, son cuestións de seguridade que me trasladan desde a enxeñería que realizou este informe. E non sei se ten a xenda moi ocupada. A invitación se enviou por rexistro, non nos contestou a reunirse con nós. Ben, e estamos valorando a ver que se pode facer a respecto disto. E por último, tamén quería dar conta, ainda que todos os decretos, resolucións que firma a alcaldía están aí a disposición da oposición, a obra do Plan Único 2023 do ano pasado, que viu unha empresa e tivemos que rescindir o contrato, pois saíase de plazo, as execucións non eran as acordadas. Hai un informe de Secretaría de Intervención que avalaban esa cancelación do contrato. E, en principio, non teño nada máis que comentarvos. Mocións, non temos mocións. Perdón, sí, tiña unha cuestión respecto ás obras que xa mencionaba anteriormente Eugenia. Executáronse as obras do Fondo de Compensación Medioambiental, executáronse 10 obras, 9 obras, a conexión da rede de abastecemento aos núcleos de Susana e os Campos, que estaba pendiente, a conexión, a rede estaba instalada. Instaláronse bombas de bombeo na aldea etnográfica para dar auga aos núcleos de Carelle, desa zona, melloras en depósitos, tamén tiñamos un proxecto con iso. Hubo un proxecto de limpieza de cunetas e acceso a parcelas. A escola de Silán cambiáronse as fiestras e hubo un pintado. A escola do Viveiró, cambio de fiestras e pintado. Tamén no Viveiró se cambiaron as tuberías dos baños. Na escola de Irixoa, pois cambiáronse as fiestras, illamento e pintado. Sí. Instaláronse placas fotovoltaicas de autoconsumo no Centro de Saúde no Complexo Deportivo da Veiga. Contratouse persoal. Actuacións de protección do medio ambiente e do espazo natural no Viveiró. Era un camiño que tiñan solicitado os veciños. Equipouse con equipos informáticos o Concello e adquiríronse 2 motoserras con cargo ao Fondo de Compensación Medioambiental 2024. Dende o equipo de goberno xa estamos traballando no Fondo de Compensación Medioambiental do ano 2025 e no Plan Único do ano 2025. Ben, actividades de control, resolucións da alcaldía están a disposición das portavoces. Rogos e preguntas. Eugenia, non sei se queres comentar algo. Sí. Bueno, podo empezar con peticións que me fan os veciños. Cerca de Parapar, creo que xa fai casi un ano que te avisei que había 2 árbores a punto de caer. Unha xa caeu, quedou ali o cepo, e ainda está ali casi a punto de caer para a estrada, que tamén creo que se podía retirar. E a outra árbore que hai máis cerca da curva, xa me levan comentado varios camioneiros que toca a cabina e teñen que coller a curva polo medio co perigo que pode ocasionar os coches que veñan de frente. Caeu estes días tamén na costa de San Pedro, arriba da pista do Cal, unha árbore bastante grande que cortou o camiño. Na curva do colexio, todo nesa zona, sigue salindo auga na curva. Estes días que había xeo, era unha plancha de xeo perigosa para tanto os que levamos os nenos ao cole como os que pasan ali todos os días co seu coche. Despois, no último pleno tamén dixen que se botara cemento na carretera que vai hacia Carelle e que non puxeron unha plancha cando estaba aínda fresco e marcaronse as rodeiras os coches. Dixeches que o ibas mirar, xa fai casi 2 meses, e sigue igual na mesmo estado e tocan os coches nese cemento mal dado. No colexio hai unha lousa solta, creo que xa volo diron
pero que o sepades tamén, que os pais tamén o sabemos, hai unha lousa a puntiño de caer, que está tocando no canelón e a punto de caer para unha zona que hai unha acera, pero que pode lastimarse calquera que pase por ali. Esos serían as peticións que me fan os veciños e que estou falando esta temporada con eles. Despois, do plan único que falaches, gustaríame saber que falta por executar do ano 2023 e se se fixeron xa algunha obra do ano 24. Do servicio de axuda ao fogar, díxose aí atrás que se iba a pasar ao Concello, que se iba a municipalizar. Non sei se se vai facer, se se vai sacar a licitación, vamos para o ano 25 e non sabemos nada. E despois darche a noraboa pola noticia de hoxe, pero tes mal o titular, Manolo, tes mal o titular. Creo que tiñas que poñer vamos a contar mentiras, tralala, porque pregunta tras pregunta contas moitas mentiras. Unha das preguntas que acabas de comentar é que me parece xa vergonzoso que cheguen os teus tentáculos hasta o colexio, onde hai, supostamente para ti, o futuro de Muras. Tú mismo estás acabando con Muras en todos os aspectos, pero xa empezas, bueno, xa estás chegando hasta o colexio. Tú mismo rematas co propio Concello. Dices que eres un gran corredor de fondo. Pois que sepas que a política tamén é unha carreira. Pero nesa carreira podes caer a media carreira, podes te lastimar, unha boa lesión e aí queda todo. Entonces, na política podes te lesionar e acabar a túa carreira política para sempre. Entonces, teno en conta. Entonces, non se é sempre un gran corredor de fondo. Creo que nada máis. Bueno, sí, perdón. No último pleno tamén comentaches que tamén contei mentira por sacar na nota de prensa que o Concello non tiña contrato nin seguro para as festas do San Pedro. Dixen naquel pleno que tú veches tempo desde que accedín eu ao expediente, que accedín o 26 de xuño, pois que casualidade que ao día seguinte de acceder a Eugenia metiches o contrato e o seguro. Pero claro, porque che din o aviso, porque solicitei o acceso ao expediente, entón puxéchelo. Que sino pasarían 2 meses e nin había contrato, nin había seguro. Iso teño clarísimo. Entonces, esa é a túa maneira de xogar, esa é a túa maneira de enterarte de como gestionas o teu Concello. Ben, Jennifer. Nada, eu aquí, sobre as peticións dos veciños, sempre me trasladas a min as peticións das estradas da Deputación, eu trasladoas, pero, bueno, claro. Son o alcalde, sí. Son o alcalde, Eugenia, evidentemente, pero estuveche sacando fotos de fochancas, de como estaban... Como? Podo falar? Podo falar ou queres seguir falando? Acabaches? Moi ben, pois hache... No, cedo xa ahora e xa acaba e xa rematamos. Bueno, dicirche, Cristina, a tema personal, desexoche moita sorte ao teu comentario, ao teu texto que leiches aí, bueno, iba dirixido a min, porque me mirabas directamente. Bueno, en 6 anos que levas aquí, sí, en 6 anos que levas no equipo de goberno, pois, bueno, nunca che ataquei, nunca che dixe nada. Creo que os que estamos na oposición somos, creo que máis valentes os que estamos... Eugenia, non procede. Solo son 2 palabras. Cristina non é concelleira xa, non é concelleira. Dirixeuse máis ou menos a min. Ben, pero se tes algo... alusión... Cristina, por favor. Jennifer. Hasta agora non cambié de nombre. Eugenia, por favor. Pero que nos consideramos da oposición valentes. Ben, pero non podes dirixirte a xente do público. En estes momentos, Cristina é ex-concelleira e está no público e non procede que ti desde aí lle digas nada. Non sei se queres comentar algo a respecto do pleno.
Ben, bueno, pois o que estaba dicindo, respecto das peticións da Deputación, eu ya as traslado, pero o Concello lle chegas suficiente e ten dabondo cos asuntos do Concello. E o que lle estaba dicindo, o mismo que estivo sacando fotos de fochangas noutros concellos, pois tamén puido trasladar estas cuestións. Tamén puido trasladar estas cuestións. O único que sí, a costa de San Pedro o carballo que está caído, que o temos que sacar, e está pendiente de retirar ese carballo. E logo, respecto do cemento na estrada de Carelle, a empresa que se rescindiu o contrato é a que facía esa obra, encargarémonos nós de resolver esa cuestión. Respecto da lousa solta no colexio, sí, a nós nos avisaron onte e hoxe pola mañán se retirou esa lousa e chamamos á empresa, que a obra está en garantía, para que volte, que resolva que non haxa goteiras despois. Respecto ao plan único, que falta? Pois non sabría decirlle en estes momentos, eu entendo que o do 23 está executado e respecto ao 24, a maior parte do 24 está executado. O que se puido executar, porque hai certas cuestións que se fixeron licitacións e non se presentaron empresas. Respecto á remunicipalización do SAF, o criterio do equipo de goberno e a proposta e o que queremos facer é remunicipalizar o servicio de axuda no fogar. As circunstancias en estes momentos e escoitando o que se nos traslada dende a Secretaría de Intervención nos din que non collamos esa vía e estánse preparando os pregos e o estudio económico, creo que están para rematar, para sacar a licitación en xaneiro. Pero a idea que ten o equipo de goberno é facer unha licitación corta para poder remunicipalizar este servicio. Entendemos que o servicio de axuda no fogar é un servicio prioritario nun concello como a Muras e, a xente que traballa no servicio de axuda no fogar, os salarios entendemos que non son acordes ao traballo que fan, é un traballo moi duro, teñen moito peso nas súas costas, e que eso ten que cambiar, pero non está todo nas nosas mans. Se remunicipalizamos o servicio, dende logo, o trato coas traballadores ia ser distinto ao que, trasladan certas empresas. E non quero falar máis. Non sei, Azucena, se queres comentar algo. Eu decir que estou aquí para aportar ao equipo dos meus compañeros. Decir que estou aquí para aportar aos meus compañeiros ao equipo de goberno a traballar por Muras, polo Concello, agradecer a Cristina as palabras que dixo e involucrarme en todas as cuestións do Concello, das parroquias e de todo, non? E pouco a pouco ir tomando contacto con esta nova etapa que vou a comenzar e nada máis, e moitas gracias a todos e nada máis. Nada, moitas grazas a ti, Azucena. Por último, comentar, que me esquecía, que estamos rematando co expediente das axudas da luz deste ano. Falaba, agora pola tarde, que se estuveron resolvendo solicitudes, que quedan sobre 30 solicitudes para rematar, e temos que facer os pagos neste ano, e que de aquí a finais de ano se fará o pago desas axudas. Nada, estamos en Nadal, non sei se vos queredes despedir a caros veciños, desexarlles felices festas ou non, vos dou a palabra. Dirixirme a todos os veciños que teñades un feliz ano 2025 que veña cargado de boas novas e de saúde para todos. Non teño nada que decir. Aos veciños que me quero dirixir xa me dixo habitualmente. Felices festas a todos en general. Pois nada, eu asumo tamén as palabras de Eugenia e de Jennifer, desexándolle aos veciños un feliz, o que nos queda de ano de 2024 e que teñamos un 25 mellor que este 24, máis constructivo e que podamos sacar cousas adiante
neste Concello. Nada, desexarvos boas festas e mellor inicio de ano.